As festas do Carme de Aguiño avanzan entre música e a gran sardiñada na que se degustaron 600 kilos deste peixe azul. Aguiño vibra coas súas festas do Carme que arrancaron o pasado venres desde xullo. Logo do paso da Orquestra Finisterre, o DJ Manu GZ, Javi Maneiro, Monulius Dop e a Orquestra Platinum onte foi a quenda da gastronomía. A gran sardiñada popular tomou o protagonismo e fixo as delicias de veciños e visitantes. Un éxito total, como podedes ver, está todo cheo, todo... Hai unha fila bastante grande, pero bueno, vai rápido. E hai moita xente de fora, esa é a nosa intención, que Aguiño vai a máis sempre. Preparáronse 600 kilos de sardiñas e foron todas consumidas. Este ano trouxemos unhas pouquiñas máis para ver se chegan para todos. Sardiñas que foron donadas pola Asociación de Cerqueros de Aguiño. A sardiñadas é mítica, sempre se fai un domingo á mañán, é mítica, é casi unha obligación vir ás sardiñas. E para preparar as sardiñas non faltou a presenza do encargado habitual da súa elaboración. Bueno, están bastante boas, e con día a xente logo, que están bastante boas as sardiñas. Algo teñen, non é alá moito, pero están bastante ben, dentro do que cabe, sí. Mediano, un tamañinho mediano, si, algunha recortada, pero o tamaño é bastante bo para comer, si. Empezamos ás 12:15, ás 12:30 a asar, ás 12 e pouco, asando. E ainda queda moito. Temos 9 parrillas, se lavan un cento ben cada parrilla, temos 9 parrillas, están o volume todo, como que di todas, tendo lume, claro. O concelleiro de Festexos de Ribeira, Fernando Abraldes, puxo en valor a sardiñada das festas de Aguiño e afirmou que un éxito total, aparte deste un pouquiño vento que temos do sur, pero bueno, é un éxito moi grande. Teñen 600 kilos de sardiña, que son bastantes kilos de sardiña, pero bueno, hai moita xente de fora tamén, hai que dicir a verdad, pero o pueblo está aquí comprometido con a nosa sardiñada de Aguiño. Aguiño últimamente cada ano vai a máis, como o Corrubedo tamén está indo a máis, e Palmeira, pero Aguiño multiplícase por 2 casi a población. Hoxe, mañá son o Día do Neno e haberá prezos populares. O mércores 15 regresa a verbena da man de La Fórmula e os DJs Quique Varela e Jalaico. E o xoves 16 será o Día Grande coa misa de procesión na honra da Virxe do Carme e xa a noite a actuación de Tania Beiras e os fogos de artificio. Veñades a Aguiño á festa, que este ano vai todo polo aire.